a Xunta de Galicia vai a instar o Grupo Parlamentario Popular a presentar as enmendas aos presupostos xerais do Estado para poñer como mínimo o que estaba previsto nas anualidades do ano 2019 nos presupostos anteriores do ano 2018. Necesitamos que se comence xa a facer o enlace orbital. Este enlace orbital que estaba comprometido polo goberno anterior, tanto co alcalde de Santiago como co presidente da Xunta, e eu espero desexo que todos os grupos municipais de Santiago apoyen esta iniciativa que nos parece de xustiz.